Moi bons días a todos os medios que están presentes e os que están a través de videoconferencia. Moi bons días. Queríamos presentar precisamente no día de hoxe, tras a desaparición do estado de alarma, o documento que actualizamos sobre o plan de detección, control e vigilancia entre posibles brotes da infección polo virus SARS-CoV-2. Unha serie de documentos que estuvimos traballando durante todo este tempo, o que, lóxicamente, para nós era importantísimo era telo con un criterio xa de unificación de criterios e, sobre todo, incorporando novos aspectos que día a día temos que facer para adaptarnos un pouco á evolución desta epidemia. Esta epidemia que, quero decir, en primeiro lugar, que todavía continúa en unha fase de nivel moi baixo, con moi poucos casos, pero, como sabemos, a nivel non só galego, sino nacional e tamén mundial, pois con episodios de brotes en determinadas circunstancias que temos que estar preparados porque van a continuar aparecendo hasta que o teñamos a vacina ou que haya unha inmunización natural de unha parte moi importante da poboación, que non é o caso neste momento. Por tanto, nós seguimos traballando co grupo de expertos. Onte nos reuníamos de novo con eles para precisamente revisar este documento que hoxe presentamos con as novedades que exporá despois o xerente do Sergas, Antonio Fernández Campa, e que, como digo, día a día incorporamos novas accións que axuden a facer un control que, como digo, neste momento, pois en Galicia unhas cifras moi baixas, pero que non nos podemos despistar. A detección de novos casos se está levando a cabo desde a Central de Vixilancia e Control, con unha primeira entrada a través da atención primaria. As chamadas ao médico de familia de cada un de nós, contando os síntomas, fai que se inicie o circuito con a petición de proba, a PCR, que será feita e está sendo feita nas primeiras 24 horas. Isto é un elemento fundamental. Tamén hai entrada de requerimentos a través do 061 e a partir xa de onte, de feito xa temos usuarios do novo teléfono, temos o teléfono habilitado de 881 00 20 21 para todas as persoas que non sean residentes en Galicia, por tanto non teñen un médico asignado, para que ante síntomas de COVID, síntomas que, como saben, son pois a veces hasta inespecíficos, que abarcan unha amplia gama, desde a tos, a febre, que eran sempre os que dixemos desde un primeiro momento, hasta o dolor torácico, ou a pérdida de olfato, e outros que, como digo, saltan alarma. Ahora, todos os non residentes, o que queremos é que contacte co sistema sanitario galego de forma inmediata, se hai xa síntomas, que se queden no hotel, no domicilio, donde este en Galicia, para que nos poñamos todo en marcha. E, como digo, a través do Centro de Vixilancia e Control se va a facer un seguimento non só destes casos positivos, sino as sospeitas e especialmente dos contactos, non? Aqueles que podan transformarse despois de unhos días de paso do contacto con o positivo a ser novos positivos e tratar, como digo, de aillar, en vez de haber un aillamento social masivo como hubo na temporada anterior, facelo de outra forma. Neste momento se constituiu o Centro de Vixianza o 11 de maio. Desde entón, pois temos identificados a 1.622 contactos e levamos feitos 7.979, casi 8.000 chamadas a este contacto para ver o día a día como van, si presentan síntomas, si non presentan síntomas, para tomar as decisións necesarias de facer as probas para chegar, como digo, a detectar o total de casos.
e se han identificado contactos de positivos a unha media de 3,73, é dicir, por cada positivo se identifica e se fai o seguimento de 3,73 ciudadanos. Algúns deles, como digo, acaban tendo síntomas e, por tanto, se fan as probas e poden ser positivos, e outros simplemente non chegan a desenrolar a enfermedade e, a cabo dun período, digamos, se liberan deste seguimento. Son moi importantes, lóxicamente, o máis importante de todos a nivel de poboación, é algo que queremos remarcar tamén desde este momento, é as medidas xerais. A máscara ven para quedarse. É importantísimo que a utilicemos no espacio pechado, por suposto, sobre todo cando entremos e saímos de establecimentos, podemos en algún momento, como en teatros, unha vez sentados e colocados con distancia de seguridade, non utilizarla, pero como norma xeral sempre debemos utilizarla, pero tamén é algo que nos preocupa nos espacios abertos. Os espacios abertos estamos vendo nos últimos días que, desgraciadamente, non unha maioría utilizan máscara. Estamos falando de que a xente, hai bo tempo, hai xente xa de vacacións, que está salindo á calle e non utiliza a máscara. A máscara debe utilizarla en todo momento, salvo que se encontre unha zona rural, aillada, sin persoas ao alrededor, pero no demais é imposible de que podamos asegurar ese 1,5 metros en paseos onde circulan moitísima xente nestes días. Por suposto en paseos, pero falamos de calquer outro lugar que podamos encontrarnos. E, desde logo, é importantísimo a hixiene de mans, sexa con solución de xabonosa ou ben hidroalcohólica, tamén a hixiene respiratoria, os estornudos, tratar de evitar estornudo directamente o aire, si utilizar o codo ou ben pañuelos desechables, desbotables, e, como digo, evitar as grandes aglomeracións. Va a seguir, desde logo, por moitos meses, mentre non teñamos unha solución a maiores, como decíamos antes, a vacina, de poder utilizarlo. Por lo tanto, pedimos a campaña de sentidiño, o sentidiño que temos ahora para todos e, sobre todo, ahora que nos van a visitar. Que estamos encantados de que a Galicia veña xente de todos os lugares do mundo, pero, lóxicamente, queremos que entren en contacto directo xa co sistema sanitario galego en canto cheguen a Galicia e presenten os mínimos síntomas posibles, incluso ante dúbidas que nos podan chamar para poder asesoralos. E, lóxicamente, tamén vamos a ter especial seguimento de aqueles visitantes de Galicia que veñan de zonas de alto risco. E, para eso, a Dirección de Saúde Mental da Consellería emitirá semanalmente un informe dos países con maior risco. Todas aquelas persoas vamos a facer un seguimento especial a maiores. Sin máis, agradecendo de novo a presencia aquí, doulle a palabra ao xerente do Sergas, don Antonio Fernández Campa, que os analizará este documento, como digo, documento que o fruto da actualización, a revisión por parte do colectivo do grupo de expertos que onte estuvemos reunidos de novo. Moitas gracias. Gracias, conselleiro. Bueno, como comentaba o conselleiro, pois o que se meteu onte o criterio do comité clínico foi o plan de detección de control e vixiancia ante posibles brotes da infección, a actualización deste documento. É un documento que ten fundamentalmente dous obxectivos. En primer lugar, establecer un marco de actuación para a toma de decisións. Por iso entendemos que é moi importante que unha vez que finalizou o estado de alarma, pois ter unha actualización do documento, dos procesos que se estaban a chevar, porque evidentemente é un cambio significativo dentro desta situación. Entonces, ese é un dos obxectivos plantexados por este documento, pero o segundo, que probablemente é o máis importante, é tratar de definir cales tenen que ser as liñas de actuación que debemos seguir tanto no ámbito da vixiancia, no ámbito da prevención, como no ámbito de control. Para nós é moi importante, primeiro, tratar de definir, voy a quitarme a máscara, tratar de definir cales son as distintas actuacións que hai que facer, primeiro para fortalecer a capacidade diagnóstica no ámbito da atención primaria,
Tamén no ámbito da atención hospitalaria é moi importante o funcionamento destes dispositivos para poder ter unha detección precoz de calquer caso. En segundo lugar, como funciona o sistema de vigilancia, como funciona o noso sistema Vixía, que é o que temos implantado, e tamén como funciona o sistema de central de seguimento de contactos, como a través do procedimento diseñado, pues unha vez que temos captado un caso, pues se sigue ese caso e sobre todo como se siguen, que se buscan todos os contactos que están vinculados con ese caso e como se sigue continuadamente o control destos. Temos visto no caso de Ribeira que é moi importante precisamente levar a cabo esta actuación, nos permitiu que de un foco reducido se teñan buscados un volumen moi importante de contactos e que podamos, por tanto, acceder a esos contactos, facerlles probas para ver cual é a situación desos contactos e tamén seguir durante o tempo de cuarentena estos contactos de forma proactiva, observando cada día si en algún deles pues, pode existir alguna sintomatoloxía que aconselle pues, alguna actuación máis allá da cuarentena que para eles está consignada nestes días. Tamén para nós, como comentaba o conselleiro, é moi importante incorporar dentro desta estrategia cal va a ser o sistema de manexo de casos que poda existir por infección en residentes de outras comunidades autónomas ou de outros territorios que nos visiten durante este período. Por tanto, tratamos de establecer a través dese procedimento, a través do teléfono 881 00 2021, un procedimento áxil para que calquera persoa que nos este a visitar de outras comunidades autónomas ou de outros países e que teña calquer tipo de sintomatoloxía, pues poda dirixirse directamente a nós a través dunha vía moi sinxela, axilizando todo o tema da tramitación administrativa, que a veces pode ser complexa nestes casos, pues directamente se solucionará con esa chamada telefónica e nos pondremos en contacto con él, igual que cualquier cidadán con tarxeta sanitaria de Galicia, tanto para poder facer as probas como tamén no caso de que sexan positivas para hacer o seguimento da enfermedade desa persoa. Por tanto, este era un elemento tamén moi importante a incorporar dentro dese documento. E por último, dentro deste plan o que se recollen son unha serie de aspectos que dentro del apartado de control da situación, fundamentalmente para tratar de definir la situación en cada unha de las zonas. Por un lado, con una delimitación xeográfica, por tanto, viendo por un lado macrozonas que para nós son as áreas sanitarias, pero tamén analizando determinadas microzonas que poden ser os distritos sanitarios, mesmo as comarcas ou mesmo en algún caso os concellos, pues tratar de ver dentro de todas estas zonas, para cada unha delas tal e como está definido, pues distintas situaciones. Fundamental, que es lo que nos interesa nestes momentos medir? La capacidade asistencial que temos. Por tanto, cal é a nosa capacidade, a ocupación que temos con casos COVID, por exemplo, en unidades de críticos, cal é a ocupación que tenemos en unidades de hospitalización, cal é a situación das urxencias, que tamén é importante saber se están a atender casos de COVID en as urxencias dos centros, tamén como está sendo el tema desde as derivación das urxencias a hospitalización, en fin, unha serie de indicadores que lo que nos tratan es de medir a capacidade asistencial que temos. En segundo lugar, evidentemente, a capacidade para realizar probas, é dicir, cal é o volumen de probas que estamos recibindo de atención primaria ou de atención hospitalaria ou de outro dispositivo e cal é o tempo e o volumen de probas que estamos levando a cabo nestes momentos para saber se estamos con capacidade ou temos que establecer outras medidas para incrementar esa capacidade para poder facer a demanda de probas diagnósticas que se este requirindo ao sistema, aos laboratorios. E en tercer lugar, lóxicamente, pues, cal é a situación epidemiolóxica en cada unha das comarcas, cal é a incidencia de enfermedade, cal é o número de casos que se producen en cada unha delas, para tratar de ter vigilada, pues, neste caso, las microzonas, son as comarcas que se teñen definidas para cada uno de estos aspectos. Por tanto, definindo de un modo xeográfico determinadas zonas e tratando de medir pues, todas estas capacidades asistencial, capacidade de probas diagnósticas e da situación epidemiológica en cada unha delas. Entonces, digamos, un pouco un resumo deste documento que, como comentaba o conselleiro, onte aprobou o Comité Clínico a súa actualización da súa nova versión.
Sí, bueno, a realidade, como comentábamos, es que en Barbanza o que temos visto es que o procedimento de control e de vixiancia teñe demostrado que as súas fortalezas nestes momentos. Temos 104 casos en total investigados, deles 9 son os casos que están confirmados, 94 son casos en los que se teñen feitas ya probas PCR, todas elas con resultado negativo, e en estos momentos queda solamente unha PCR por coñecer o resultado. Estos 9 casos están los 9 en situación de illamento domiciliario y el resto, os 94 o 95 casos restantes, están en situación de cuarentena indicada durante o período dos 14 días que está indicado. ¿Consideras entón controlado? Bueno, temos que seguir estando moi alertas sobre este foco. Pensamos que temos un volumen moi importante de contactos localizados, o cal é bo porque nos permitiu acceder de unha forma rápida a eles e unha forma probablemente anteriormente a que se en algún deles se manifestara a infección, pues estaría nunha situación de cuarentena, por tanto con un risco moito menor. Bueno, lo que tenemos es que seguir controlando esta situación y, como decimos, pues as persoas que deron negativo en la prueba PCR, en calquera caso esas persoas están en situación de cuarentena e, por tanto, desde a central de seguimiento se les va a seguir controlando diariamente cuál é a súa situación, se alguna desenvolve algún tipo de sintomatología ou se todo evoluciona como hasta ahora, pero teniendo que controlarlo día a día. Claro, a ver, o primeiro é que o sistema que sexa para contactar connosco sexa sincero, eso é fundamental. O máis sincero, unha chamada telefónica nos que ya nos activamos todo o protocolo a través dun procedimento áxil e o ponemos en contacto con un profesional médico do Servicio Galego de Saúde, ou da atención primaria ou do 061, dependendo un pouco o de os PACs, dependendo tamén dos horarios e tamén do idioma, do lenguaxe que utilice esa persoa. A partir de aí se decide, pues, conocendo con la consulta que se faga telefónicamente, se hai que llevar a cabo unha proba diagnóstica, por tanto se marca igual que para calquer outra cidadán. Se lle recomenda nese momento, evidentemente, unha situación de cuarentena, porque se teña algún tipo de sintomatología que exixa facer unha proba, lo que o protocolo marca é que esa persona en esos momentos teñe que quedar no seu domicilio, no seu local de residencia sin moverse. No momento en que tengamos a proba, si esta é negativa, pues lo comunicamos para que poda continuar haciendo a actividade normal, e se é positiva, inicialmente tramitamos todo o procedimento pues exactamente igual tamén que con que ciudadano con tarxeta sanitaria. Probablemente estableceríamos un sistema si necesita hospitalización, evidentemente en el hospital, y si no lo precisa, pues a través de un sistema procuraríamos que fuera de telemonitorización con el TELEA, para que pudiera pues tamén estar un control de un seguimiento ya máis axeitado. Bueno, o que teño que pedir disculpas porque creo que se explicou mal, non? Vamos a ver, esta non é unha iniciativa da Consellería de Sanidade, é unha iniciativa da Consellería de Cultura e Turismo que no seu plan de reactivación do turismo en Galicia, é un documento realizado co sector, pois unha das, digamos, iniciativas era dar pois un bono turístico, un bono por un importe desta cantidad, e que dentro dese protocolo pensaron que
o colectivo que podía ser, digamos, o favorecido por este bono podía ser o colectivo sanitario e sociosanitario, debido a que, evidentemente, na crisis foron os que máis sufriron, ¿no?, este proceso. En outros países, se ten feito en bastantes países, se elixe población xeral ou se elixe unha serie de condicións económicas ou demais. En Galicia, como digo, por un criterio parece que así entendido, e creemos que, desde logo, acertado, pois se elixiu que o colectivo fora colectivo sanitario e sociosanitario. Pero, como digo, non é un criterio da Consellería de Sanidade, sino de outra consellería que quer favorecer un sector moi importante en Galicia, o sector turístico, a través de fondos propios, pois que sean os sanitarios e o personal de sociosanitario que poda disfrutar do mismo. Sí, se hai algunha pregunta máis, como estamos aquí en presencial e a través de videoconferencia, a veces se complica máis. Algunha pregunta? ¿Están abiertos todos los micros? Ah, vale, vale. Esa non é unha pregunta para o micro. Bueno, como digo, non creo que eso foi mal explicado, por eso pedín disculpas, porque entendo que non se explicou adecuadamente, porque non se trata de ninguna gratificación da Consellería de Sanidade para o personal. Nos calquer mellora de que estamos valorando sempre é a través da mesa sectorial, ¿no?, cos representantes sindicais, e aí, desde logo, estaremos sempre traballando. Fundamentalmente, queremos aumentar a estabilidade da plantilla, é algo que levamos anos reclamando a eliminación da taxa de reposición para poder facer OPEs todavía máis, non só todos os anos como se está facendo, sino tamén pois de maior número de plazas. Mira, algún tedes aberto o micro e os estamos escoitando, probablemente sen que querades que os escoitemos. Pablo, me parece que o ten aberto. Nada, pois, moitísimas gracias a todos. Moitas gracias. Gracias.